de osos de dragón. Aquí teño mexos de burra. Queredes subilos? Ule! Uleite! Mexos de burra. Baba de caracol. Son os meus ingredientes máxicos para facer o conxuro para quitar os medos aos nenos de Friol. Estades preparados? Sí! 2, 3! Fantasmas se irán e aquí non volve? Aí van pa pota. Quen ten medo ás arañas? Arañas! Unha, dúas e tres. Idevos arañas e aquí a Friol non volveredes. A que tes medo ti? A nada. Pois medo a nada. Nada. Nada que non veña. As bruxas. Tesme medo a mí. Non pode ser que a mí me teñas medo. Pois vamos queimar as bruxas logo tamén. Non volverán. Vounos queimar todos. Todos queimadiños quedarán para que os nenos de Friol non volvan ter medo nunca máis. Estades preparados? Sí! Baba de caracol, axúdanos a que estes medos esvaden. Mexos de burra, lévanos polo monte para nunca xamais. E agora, preparádevos para que a maxia se compoña. Unha, dúas, osos de dragón, bota fume a este gran conxuro quitamedos de Friol. E ala vai, os nosos medos marcharán pola bota aquí adiante e nunca máis volve